Damos comenzo do pleno ordinario do 2 de marzo, sendo as 20:05 do día de hoxe. A seguinte orden do día: apartado A, parte resolutiva. Número 1, aprobación da acta da sesión anterior. Intervención sobre a acta da sesión anterior. Ningunha. Sometemos a votación a aprobación da acta. Votos a prol. Queda aprobada a mesma. Cuestión de orden. Señor Pauliño, me di o secretario que non votou, dámolo como unha abstención ou repetimos a votación? Perdón? Sí? Vale, perdone. Sí, a prol tamén. Gracias. Punto número 2 da orden do día, expediente número 240/2017, volos celtas. Lea a proposta a concelleira de Deportes, Nuria Lameiro, sobre a aprobación, si procede, do apoio para os volos celtas e que sexan declarados como ben de interese cultural, etnográfico e inmaterial dentro do patrimonio de cultura de Galicia, co fin de solicitar ao Parlamento galego esta declaración. Lea a proposta a concelleira, señora Lameiro. Boas tardes, gracias, alcalde. Juan Francisco Ferreira González, alcalde do Concello de Gondomar, expón: o xogo de bolos está presente nos 4 provincias de Galicia, practicándose dende a antiguidade en case todos os nosos povos, sendo numerosas as variantes e modalidades deste deporte e xogo tradicional. Na actualidade, algúns destes xogos gozan de boa saúde, outros están agonizantes ou case non se practican e outros moitos a desapareceron. Este xogo foi practicándose dende a prehistoria, onde se utilizaban como bolos osos ou madeiras e como a bolas, pedras. Como referencia arqueolóxica temos un descubrimento que data do ano 5200 a.C., onde se atoparon 9 obxetos con forma de bolos de alabastro e 4 bolas pórfido, branco e negro. Tamén no ano 2007, un equipo de arqueólogos italianos descubriron unha boleira empedrada do ano 232 a.C., que data da dinastía greco-romana. En Europa aparecen numerosos escritos onde se fala da súa práctica e onde se menciona que se xogaba dentro das igrexas e mosteiros, onde os bolos simbolizaban o mal e o cal había de derribar. Atopáronse tamén numerosos petroglifos galegos nos concellos de Oia, O Rosal e Baiona, que pese a non ter estudios realizados para datar a súa antiguidade, indícanos que son moitas as variantes que existían. Tamén cabe destacar que os bolos tiveron moitísima forza durante os séculos XIX e XX, practicándose en case toda Galicia durante as festas e feiras que se realizaban. E eran moitos as tabernas que para atraer aos clientes montaban unhas boleiras. Tamén foron levados para América pola inmigración dos galegos galegas, os cales levaron os noso patrimonio cultural. Mostras diso son as modalidades que se practican nos centros galegos de Argentina e Uruguai. Na antiguidade eran practicado por todas as clases sociais, dende nobres ata rapaces. Proba disto témola en numerosos escritos que nos deixaron escritores da talla de Cervantes, López de Vega, Mateo Alemán, Quevedo, Juan Caro, entre outros, e os 2 tapices que se encontraron no Museo da Catedral de Santiago da época de Felipe II. Tamén atopan citados en numerosos escritos realizados pola Igrexa e polo Estado prohibindo a súa práctica. Foron dunha maneira ou doutra acertos os que os bolos celtas chegaron á nosa terra fai moitísimos séculos e entre nós levan dende entón. Como froito desta convivencia e da súa práctica ao longo de tantos anos, estes sufriron unha evolución e unhas variacións que son propias e exclusivas da nosa terra, legado inmaterial dos nosos antecesores. Deste xeito, os bolos celtas construírense como un patrimonio cultural e etnográfico de necesarios reconocemento e protección. É cometido de todos e todas nós e de todos os estamentos públicos e a súa difusión, fomento, divulgación e protección, pois se non lle pomos solución deixarán de existir a maioría destas modalidades nun curto espazo de tempo. Por todo o exposto e como queira que os bolos celtas son un xogo autóctono e milenario no noso país e polo que solicito que o pleno deste Concello aprobe esta proposta de apoio para que os bolos sexan declarados como ben de interese cultural, etnográfico e inmaterial
dentro do patrimonio cultural de Galicia, co fin de solicitar ao Parlamento galego esta declaración. Grazas, señora concelleira. Teño que decir ao respecto que, bueno, que é unha iniciativa esta da declaración de declarar os bolos celtas como un ben de interese galego. É unha petición que nos achega a Federación Galega de Bolos Celtas e que así o achegou a todos os concellos de Galicia. De feito, en Bayona xa foi aprobada tamén por unanimidade e de respectivos concellos. Por lo tanto, seguindo con esa liña, porque compartimos ademais de que é axeitada, traemos este punto por petición expresa da Federación Galega de Bolos Celtas. Non é que sea unha iniciativa tampouco do goberno de por sí, e atendendo a esa petición que se nos fai. Moitas grazas. Intervencións? Ningunha. Sometemos a votación, pois, este punto da orden do día. Votos a prol. Queda aprobada a mesma por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto terceiro da orden do día, dentro da actividade de control. Tomo 2, resolucións febreiro. Punto número 4, dar conta do decreto da Alcaldía de modificación de delegacións xenéricas especiais das áreas de goberno. O punto 5, dar conta, decreto, modificación, composición, CCI, que isto é, secretario? Comisións informativas. Vale. O apartado, o punto número 6, dar conta, decreto, modificación, composición da Xunta de Goberno Local. O punto número 7, información a remitir ao Pleno da Corporación de marzo por parte do Departamento de Intervención. O número 8, liquidación, orzamento, exercicio 2016. E despois xa do parágrafo terceiro, en mocións, rogos e preguntas, pasaríamos ao punto número 9, que eu pido deixar esta moción encima da mesa, porque é presentada por o Grupo Municipal Manifesto Miñor, que está ausente en este plenario, por os 3 concelleiros que o representan. Por lo tanto, esta moción non ten moita razón de ser, porque tendría que ser exposta e defendida por eles, salvo que alguén queira intervir e dicir algo ao respecto. A miña proposta é deixala encima da mesa para que a defendan os propios concelleiros que a propuxeron. Estamos de acordo todos? Ben, pasamos entonces á moción seguinte, o punto número 10, moción de apoio á folga xeral educativa do 9 de marzo, moción que presenta, o concelleiro Josué Villar Ballesteros. Ten vostede a palabra, señor Josué. Boa tarde a todos e todas. Alcalde, primeiro, sigo recordándolle o problema dos micros. Aquí nesta banda, cada vez que queremos falar, temos que estar co típico problema. Bueno, dito isto, moción de apoio á folga xeral educativa do 9 de marzo. O 9 de marzo convócase unha folga xeral de educación co propósito de exixir ao Goberno a reversión dos recortes en educación, o incremento orzamentario destinado á educación pública, a derogación da LOMCE, un sistema de bolsas que garanta a igualdade de oportunidades, a eliminación das contrarreformas universitarias e das prácticas non remuneradas en formación profesional e a baixada das tasas universitarias. Tamén, para acadar a recuperación dos cadros de persoal docente, a dignificación das condicións laborais do profesorado, o freo á privatización do sistema educativo, a baixada de ratios de alumnado por aula, recuperar todas as medidas de inclusión e atención á diversidade e un acordo social por un pacto educativo onde a comunidade educativa sexa a protagonista principal. Esta folga xeral educativa está apoiada polos sindicatos Comisións Obreiras, UGT, CST e STS. Os movementos de renovación pedagóxica, a Confederación Española de Asociacións de Pais, Nais e Alumnos, o Sindicato de Estudantes, a Federación de Asociacións de Estudantes Progresistas
e Estudantes en Movemento e a Fronte de Estudantes. Dende Gondomar Concello Aberto vimos denunciando o continuo menosprezo do goberno coa escola pública. Os orzamentos en educación no conxunto das administracións reducíronse un 11% entre 2009 e 2016, de 53.000 millóns a 47.000 millóns. No PIB, o gasto total en educación descendeu en España dende o 2009, pasando dun 5,07 do PIB nese ano a un 4,37 no ano 2014. Por debaixo da media da Unión Europea, que é do 4,9, e da OCDE do 5,3. Esa é un dos máis baixos de Europa. Para o ano 2017 está previsto, ademais, que esta porcentaxe quede fixada por debaixo do 4%. Coas últimas políticas materializadas por sucesivos gobernos en materia educativa, estamos sufrindo un forte deterioro a todos os niveis, cada vez con menos profesorado e en peores condicións laborais, onde o material escolar converteuse nun luxo. As bolsas de transporte estánse recortando ata a súa desaparición e as familias endebédanse para poder pagar os estudos dos seus fillos e fillas. Este proceso tamén se dá nas universidades públicas, onde nos 2 últimos anos o prezo final da matrícula encareceuse un 66% de media. Chegamos a un punto no que o primeiro curso da carreira máis económica custará 1.620 euros, e repetindo materias ata 5 veces máis. Por outra banda, o estudantado de FP está afectado polo aumento das tasas. Unha FP de grau superior custa 480 euros e unha de grau medio entre 120 e 220 euros de media. Ademais, encontramos as novas tasas da PAU, o que supón unha barreira económica máis para acceder á educación superior. Cada vez parece máis evidente que a crise é unha excusa máis para privatizar e desmantelar o sistema público educativo, pois mentre se rescatan bancos, recórtase en algo tan imprescindible como o dereito á educación. Por isto, esta folga tamén cuestiona as políticas antisociais que reforzan a segregación de clases arrebatando ao pobo a súa maior fonte de acceso ao coñecemento, a educación. Defendemos, ante todo, unha rede escolar pública única, de titularidade e xestión pública, mediante a supresión progresiva dos concertos educativos por ser o único garante do dereito universal á educación en condicións de igualdade e democracia. Reclamamos tamén financiamento suficiente para garantir a gratuidade do ensino público, dende a primeira infancia ata a universidade, incluindo libros de texto e servizos de comedor e transporte. Por todo o anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno do Concello de Gondomar a adopción dos seguintes acordos. 1. Apoiar públicamente a xornada de folga xeral educativa do 9 de marzo, convocada por os sectores da comunidade educativa e a participar activamente nela. 2. O Concello de Gondomar trasladará por escrito ao Goberno Central do Estado e da Xunta de Galiza a existencia de derrogar a LOMCE, a reversión dos recortes, o incremento orzamentario e un sistema de bolsas que garante a igualdade de oportunidades. 3. O Concello de Gondomar exixirá ao Goberno Central e da Xunta de Galiza a que impulsen un pacto educativo consensuado coa comunidade educativa. 4. O Concello de Gondomar dará conta deste acordo a todos os consellos escolares do municipio e a todas as asociacións de estudantes, nais e pais e sindicatos con presenza na localidade e promoverá accións compartidas cos centros educativos do noso municipio para potenciar a folga do 9 de marzo. 5. E último, dar traslado a presente moción ao Goberno Central, ao Goberno da Xunta e aos seus grupos parlamentarios do Congreso dos Diputados e do Senado. Moitas grazas. Gracias, señor Villar. ¿Algunha intervención? Sí, señora Durán, ten usted a palabra. Moi boas noites, grazas, alcalde. Moi boas noites a todas e a todos. Bueno, en relación con esta moción, este grupo está conforme con algúns dos acordos que se plantexan, especialmente no relativo punto 3, a que se impulse este pacto educativo consensuado. Creemos que esa precisamente a vía do consenso, a vía das negociacións. Certo, que habría que seguir aumentando, incrementando os orzamentos destinados ao tema de educación, pero non vamos a apoiar a xornada que está plantexada para o día 9 de marzo. Por lo tanto, o noso voto irá en contra. Grazas. Gracias, señora Durán. Non hai máis intervención, sometemos entonces a votación esta moción. Votos a prol da moción. Votos, abstencións, votos en contra. Queda aprobada a mesma.
Non fai falta decir os votos ni nada, xa toma nota o secretario, non? Ben, grazas. Pasamos á seguinte moción, a número 11, moción que tamén presenta o Grupo Municipal Gondomar Concello Aberto, o concelleiro señor Josué Villar Ballesteros, ten a palabra, é a de defensa do sistema público de pensións. Vamos, que si queren o pasar a outra... Non hai problema, sigo orde. Ben, a reforma laboral de 2010 do goberno de Zapatero, que abaratou e facilitou o despedimento para contentar a Bruselas e aínda máis virulenta reforma do goberno de Rajoy do ano 2012, que trouxo como consecuencia altos niveis de paro, baixos salarios, precariedade laboral masiva e contratación abusiva, contribuíron decisivamente ao déficit da Seguridade Social. As cotizacións non cobren os gastos e o goberno recorreu de maneira sistemática a baleirar o denominado Fondo de Reserva das Pensións. A diminución dos ingresos por cotizacións é unha consecuencia lóxica da diminución de cotizacións por as altas tasas de desemprego, das maiores de Europa, e a baixa calidade dos que se crean. É obvio que a baixa calidade do emprego con salarios baixos produce baixas cotizacións. Outro factor que contribúe decisivamente a esta tendencia negativa é a alta taxa de temporalidade ligada principalmente ao sector servizos e a outros sectores como a agricultura que non se escapan a este tipo de contratación. A baixada de ingresos na Seguridade Social tamén contribuíron algunhas medidas do goberno en forma de vantaxes ao empresariado e aos emprendedores, bonificacións, tarifas planas, etc. Medidas que se venden políticamente como axudas á contratación e que tamén saen do peto das pensións. Unhas medidas que se tomaban paradoxalmente a vez que se aprobaba unilateralmente a Lei 23/2013 reguladora do factor de sustentabilidade e do índice de revalorización das pensións, acordando que as pensións podían subir menos que o IPC anual e facendo saltar polo aire o propio Pacto de Toledo. O Fondo de Reserva das Pensións superaba os 66.000 millóns de euros en 2011, como consecuencia do superávit da Seguridade Social. Tratábase de asegurar unhas pensións dignas actualizadas con arranxo IPC anual e, por outra banda, de garantir uns servizos sociais de calidade, asegurando un sistema de autonomía e atención á dependencia público e de calidade. Agora mesmo, a realidade é que das 9 millóns e medio de pensións, o 50% está por debaixo do salario mínimo interprofesional e o 70% está por debaixo dos 1.000 euros. En 2015, o déficit de Seguridade Social por cotizacións alcanzaba os 16.707 millóns de euros e o Fondo de Reserva de Pensións baixou dos 66.800 en 2011 aos 15.915 millóns no 2016. Isto pon claramente en risgo a calidade e o futuro mesmo destas prestacións. Unha estrategia que conecta coa visión neoliberal das pensións como unhas prestacións que deben asegurarse os traballadores e traballadoras acudindo ás entidades privadas, bancos e aseguradoras, que ven niso un xigantesco negocio de futuro. A solución pasa obviamente por correxir esta situación aumentando os ingresos do sistema público de pensións, establecendo novas fontes de financiamento e impedindo que o goberno poida dispor arbitrariamente de cantidades do fondo. Tamén derrogando unha reforma laboral que trae como consecuencia precariedade, desemprego e baixos salarios, é dicir, unha baixada de ingresos por cotización. Só coa creación de emprego estable, de calidade e con salarios dignos, e abandonando o mantra de que o desenvolvemento e a saída da crise tense que basear en salarios de miseria, será posible reducir esta perigosa tendencia que pon en perigo o presente e futuro das pensións. Demostrouse nos últimos anos que a recuperación económica non é posible cunha maioría social empobrecida e con baixos salarios que non consome, xa que isto só agrava a situación e produce directamente máis desemprego e peche de empresas nun bucle dramático, algo que comeza a recoñecer incluso o Banco Central Europeo. Por todo isto, o Grupo Municipal de Gondomar Concello Aberto presenta ao Pleno para a súa aprobación, se procede, os seguintes acordos. 1. O Pleno Municipal de Gondomar insta ao Parlamento do Goberno do Estado a derogación das dúas reformas laborais, a de 2010 e 2012, debido a que as súas consecuencias nefastas para a calidade do emprego pon en risco a sustentabilidade e o futuro das pensións. 2. O Pleno Municipal de Gondomar solicita ao Goberno do Estado a derogación da reforma das pensións aprobada pola Lei 23/2013, reguladora de factor de sustentabilidade e do índice de revalorización das pensións,
co fin de seguir garantindo unha pensión digna que suba anualmente o mesmo co IPC. 3. O Pleno Municipal de Gondomar insta ao Goberno do Estado a establecer por lei que as pensións non poidan estar en ningún caso por debaixo do salario mínimo interprofesional. Propomos a revalorización das pensións mínimas, da pensión mínima nos seguintes termos. A pensión de xubilación persoal ou con cónsuge non a cargo será equivalente ao salario mínimo interprofesional anual. A pensión de xubilación con cónsuge a cargo será equivalente ao 110% do salario mínimo interprofesional anual. 4. O Pleno Municipal de Gondomar insta ao Goberno do Estado a que se proíba por lei a libre disposición do Fondo de Reserva de Pensións para situacións de déficit de cotizacións e a buscar vías de financiamento directas desde os orzamentos xerais do Estado mentre se siga producindo o déficit por cotizacións. 5. e último, dar traslado desta moción ao Goberno do Estado e aos grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados e do Senado. Grazas, señor Villar. Algunha intervención? Ningunha. Sometemos a votación, polo tanto, esta moción. Votos a prol da mesma? Abstencións? En contra? Queda aprobada a moción do concelleiro Josué Villar. Pasamos ao punto 12, moción de rexeitamento ao acordo Z e os traslados TIP e TISA, presentada tamén polo Grupo Municipal Gondomar Concello Aberto e polo concelleiro Josué Villar Ballesteros. Ten vostede a palabra, señor Josué. Ben, sobre parte desta moción xa temos tratado aquí, sobre o Acordo de Libre Comercio, o TTIP, xa trouxemos varias mocións. Agora toca o turno do Z, o seguinte acordo de libre comercio que está que vai levar a cabo a Unión Europea. Posso ler a exposición de motivos. O pasado mes de outubro asinouse o Z, Acordo Integral Economía e Comercio, ratificado no mes de febreiro polo Parlamento Europeo. Este é un acordo entre a Unión Europea e Canadá, negociado con enorme secretismo. O Z disfrázase de acordo tarifario para eliminar aranceis, que xa son mínimos entre Canadá e os Estados da Unión Europea. Sen embargo, o acordo vai moito máis lonxe e supón unha reconfiguración de todo o conxunto de normas de tipo social, xurídico, laboral e medioambiental que regulan a actividade empresarial. O verdadeiro obxectivo é facilitar o enriquecemento privado das empresas con sede na Unión Europea e Canadá, onde hai 41.000 empresas estadounidenses registradas. E para isto modifícase e rebaixan todos os tipos de regulación que, para mellorar a calidade de vida da maioría, pon límites á libre actuación da empresa. Deste xeito, ábrense as portas á reducción de dereitos laborais e estándares sanitarios, ou o aumento da capacidade de contaminar, entre outras cuestións que hoxe os estados regulan e que corren o risco de desaparecer. O Z inclúe os chamados tribunais de arbitraxe, nos que as multinacionais poderán denunciar os estados por hipotéticas perdas económicas se estos aproban normas democráticas que afecten aos intereses das mesmas, o que supón toda unha chantaxe á democracia e a súa subordinación ao interese económico. Ademais, inclúe a cláusula Ratchet, presente noutros acordos da Unión Europea, que impide que servizos que foran privatizados podan pasar novamente a estar baixo control público. Tras ser aprobado o 15 de febreiro de 2017 por parte do Parlamento Europeo, con 408 votos a prol, 254 en contra e 33 abstencións, o Z será aplicado de xeito provisional ata que o ratifiquen o conxunto dos parlamentos estatais da Unión Europea. É a primeira vez que as institucións europeas recorren a este tipo de aplicación provisional, o que chama a atención tras as dificultades para a súa asinatura por parte da representación belga. O proceso de negociación realizouse deixando a marxe ao Parlamento Europeo e a cidadanía entre os anos de 2006 e 2014. O acordo, entre outras cuestións, establece a creación dun foro de cooperación en materia de regulación. Este será un órgano que garantirá que o goberno canadiense e representantes das empresas teñan acceso aos textos legislativos promovidos pola Comisión antes de que estes cheguen ao Parlamento Europeo ou trascendan a opinión pública, aumentando deste xeito a súa capacidade de influir neles para adaptalos aos seus intereses. Especialmente preocupantes son os tribunais de arbitraxe, que constitúen un mecanismo que poden utilizar as empresas privadas cando consideren que se vulnerou a súa capacidade de obter maiores beneficios económicos, xa que establece un sistema de xustiza paralelo para as grandes empresas e, sobre todo, a creación dun suposto dereito destas ao enriquecemento ilimitado.
O CETA supón un gran ataque aos dereitos medioambientais e laborais dos Estados membros, así como a xestión dos servizos públicos. O tratado entrou automáticamente en vigor o 15 de febreiro deste mesmo ano. Legalmente, ten que ser ratificado por cada un dos Estados membros, salvo o Reino Unido e Malta, onde só ten que aprobalo o goberno polo seu propio estatus constitucional. De acordo coa legislación interna, cada Estado pode trasladalo a outras institucións, como parlamentos regionais, ou celebrar referendos. Este proceso podería alongarse ata 2 anos. Polo tanto, en realidade, a aplicación provisional do CETA utilízase como un novo mecanismo de presión, xa que neste caso non ten base xurídica na legislación ou no acervo comunitario, que está diseñado para motivos de urxencia como os desastres humanitarios. Revertir un tratado unha vez comeza a aplicarse é moito máis complexo e pode incluso ter un efecto disuasorio nos parlamentos máis proclives a opoñerse ao CETA. Ao final, a aplicación provisional supón unha merma democrática, pois a aplicación do acordo non está suxeita aos procedementos democráticos requeridos. Por todo isto, sometemos ao Pleno da Corporación Municipal de Gondomar a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, o Concello de Gondomar rexeita completamente o CETA, Acordo Integral de Economía e Comercio, así como o resto de tratados de libre comercio que a Unión Europea está a negociar agora mesmo, como o TTIP, Tratado Transatlántico de Comercio e Inversións, e o TISA, Acordo en Comercio de Servizos. Segundo, instamos ao Goberno do Estado español a que a ratificación do CETA neste Estado sexa mediante un referendo no que participe toda a cidadanía, non só mediante un decreto do Goberno ou dunha votación no Congreso dos Diputados. Terceiro e último, dar traslado ao seguinte acordo ao Goberno do Estado español e aos distintos grupos parlamentarios das Cortes Xerais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Villar. Intervencións a esta moción? Ningunha. Sometemos a votación a mesma. Votos a prol? Abstencións? En contra? Queda aprobada esta moción. Pasamos á seguinte, punto número 13, moción de apoio ao sector da estiba, tamén presentada polo Grupo Municipal Gondomar Concello Aberto, polo concelleiro José Villar Ballesteros, quen ten a palabra para a súa defensa. Grazas. Grazas, señor alcalde. O sector da estiba, formado por máis de 6.000 traballadores e traballadoras, Grazas. O sector da estiba, formado por máis de 6.000 traballadores e traballadoras, supón unha importante actividade económica. En 2010, levouse a cabo a reforma da Lei de Réxime Económico de Prestación de Servizos dos Portos de Interese Xeral do Estado cun amplo apoio parlamentario, pero que a sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea do pasado 11 de decembro de 2014 obriga a España a levar a cabo determinadas modificacións legais e convencionais, provocando así a incerteza nas empresas portuarias e nas traballadoras e traballadores do sector. A favor da solución do conflicto xerado, nos últimos 3 anos realizáronse numerosos encontros entre o Ministerio de Fomento ou Portos de Estado, a patronal do sector, a Nesco, e os sindicatos maioritarios da estiba. Sendo conscientes de que a normativa que regula a relación laboral, o Real Decreto 371/1987 de 13 de marzo, polo que se aproba o regulamento para a execución do Real Decreto Lei 2/1986 de 23 de maio da estiba e desestiva, debe ser sometida a diversas modificacións. As mesmas non poden, precisamente, acometer recortes nos dereitos laborais acadados pola trayectoria reivindicativa no sector. As reformas teñen que abordar necesariamente un avance nos mesmos, garantindo o principio de igualdade, mérito e capacidade no acceso ao emprego, sen discriminación de ningún tipo, de acordo co artigo 14 da Constitución. O pasado día 24 de febreiro, o Consello de Ministros aprobou o Real Decreto Lei que liberaliza o sector da estiba, que queda agora en mans do Congreso dos Deputados e Deputadas para a convalidación ou derogación do mesmo. Por exposto, sometemos ao Pleno da Corporación Municipal de Gondomar os seguintes acordos. 1. Reafirmar o respaldo ao sector da estiba e instar ao Ministerio de Fomento, as empresas e os traballadores a que negocien as medidas que permitan superar a incertidume xerada dende a sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea en 2014. 2. Instar ao Goberno do Estado a que, en caso de non seguir adiante a aprobación definitiva no Congreso do Real Decreto Lei, negocie unha nova reforma co sector da estiba que respete todos os dereitos laborais acadados polo sector, ao mesmo tempo que introduza garantías para o acceso ao emprego sen discriminación de ningún tipo, de acordo co artigo 14 da Constitución Española e de acordo aos principios de igualdade, mérito e capacidade. 3. Apoiar públicamente as futuras movilizacións e folgas convocadas polo sector da estiba
Cuarto, dar traslado ao seguinte acordo ao Goberno do Estado e aos distintos grupos parlamentarios das Cortes Xerais. Grazas. Grazas, señor Villar. Sobre esta moción, o Partido Socialista anuncia que se vai a abster por descoñecemento exacto de en que estado se atopan as negociacións entre o Goberno Central, os sindicatos e a Estiba, e ademais que se nos plantexa un tema do cual non temos datos a estas alturas porque está evolucionando constantemente as negociacións e demais. Con certa cautela vamos a ser prudentes, non apoiar nin convocar nin folgas nin mobilizacións mentre estén un proceso de diálogo entre as partes, o Goberno Central, sindicatos, estibadores. Por lo tanto, o noso voto vai a ser abstención. Gracias. Algúna intervención máis? Ninguna. Sometemos a votación, pois, sí, señor Villar, ten vostede a palabra. Sí, non tiña pensado intervir, pero, bueno, a raíz da súa intervención, gustaríame aclarar 2 puntos. En primeiro lugar, tivo dende o luns para preparar esta moción, igual que todos os temas que se traen aos plenos, é a responsabilidade de cada concelleiro ou concelleira preparalos. Por lo tanto, para mí queda unha justificación de desinformación, non de justificación, tendo en conta que tivo 3 días para ler polo menos a prensa e informarse un pouco como está o tema. En segundo lugar, as negociacións, isto se está votado, se votou o venres, e agora falta a aprobación definitiva polo Congreso deste Real Decreto Lei por maioría simple. Por lo tanto, o estado das negociacións agora, pois, de momento está un pouco parado. Moi ben, grazas. Nada, o dito, ten que respetar a posición de cada grupo. Nos consideramos que isto é unha cousa que non nos ocupa con tanta premura como para facer un posicionamiento e non ten que respetalo. Por lo tanto, mantemos o mismo a intención de voto que anunciábamos antes. Se non hai máis intervencións, sometemos entonces a votación esta moción. Votos a prol da moción. Abstencións. Queda aprobada cos votos da abstención do Grupo Popular e do Grupo Socialista. Pasamos á seguinte moción, punto número 14 da orden do día, unha moción que versa sobre a construción e o proxecto en sí o Centro de Saúde de Gondomar, presentada tamén por o Grupo Municipal Gondomar Concello Aberto e concretamente por o seu voceiro, o concelleiro señor Paulino de Río Iglesias, a quen lle dou a palabra. Señor Paulino. Grazas. Boas tardes a todas e a todos. Vou ler a moción que di o seguinte, na súa exposición de motivos. O actual Centro de Saúde de Gondomar presenta, como todos sabemos, unha serie de carencias, algunha delas graves e que se veñen arrastrando dende hai tempo, como son, en primeiro lugar, ten un das ratios máis altos, tanto de médicos de familia como en pediatría, e o centro non recolle a poboación con tarxeta de concello, así parte da poboación está a ser atendida no Centro de Saúde de Valmiñor de Ramallosa. A este respecto, deberíamos de indicar que en este momento o Centro de Saúde de Valmiñor de Ramallosa ten pechado o cupo, con lo cual só ten a obriga de recepcionar a aqueles habitantes ou pacientes do propio Concello de Nigrán e non ten a obriga de recoller ningún habitante de fora do Concello de Nigrán, como, pues evidentemente, os de Gondomar pues non poden, calquera persoa que se queda ahora a desplazar e darse de alta nese centro non o pode facer. Na actualidade, a poboación de Gondomar, segundo o INE de 2016, ten unha poboación de 14.192 persoas, cunha poboación infantil menor de 15 anos de 2.064 e de 12.128 adultos. Este centro
foi planificado no seu momento para unha poboación de 10.000 habitantes. Estamos en 14.000, estamos falando casi de un tercio de poboación a maiores. En segundo lugar, este centro presenta unha mala accesibilidade pola ausencia de aparcadoiros e dificultades de circulación rodada. A estrutura do edificio non é antiga, pero todos os espazos están en usos e non teñen posibilidades de medre, evidentemente, e o arquivo do centro está repartido por diferentes dependencias. Ben, visto, evidentemente, hai 7 anos, o Consello da Xunta, o 14 de outubro de 2010, aprobou a licitación do Centro de Saúde, de varios centros de saúde, entre outros o de Gondomar, unha obra absolutamente necesaria para o noso Concello xa daquela. O 10 de agosto do 2012, no DOGA número 153, publicouse unha resolución de 3 de agosto de 2012 da Dirección de Recursos Económicos polo que se anunciaba a licitación polo procedimento aberto para a contratación da subministración enerxética prestacional, mantemento e conservación de edificios e instalacións de centros sanitarios, con inclusións de servicios de redacción de proxectos, dirección facultativa de obras, coordinación de seguridade e saúde, e todo isto cofinanciada pola Unión Europea a través do Programa Operativo FEDER Galicia 2007-2013. Na mesma se anuncia a licitación para a contratación conxunta da redacción de proxectos, dirección de obras, mantemento e suministro enerxético de 15 novos centros de saúde, así como da ampliación das urxencias e da zona cirúrxica do Hospital dos Almeiros. Dos centros de saúde que se iban a construir en estes 15, atopábase o de Gondomar. 3 anos despois, o proxecto constructivo seguía sin realizarse, cando debería estar rematado o seu funcionamento como ocorreu co de Panxón. En agosto de 2015, a construcción do novo centro de saúde de Gondomar paralízase definitivamente, dado que a empresa adxudicataria encargada de facer as obras quebrou. O 27 de decembro de 2016, é dicir, 17 meses despois da paralización das obras, o Diario Oficial de Galiza, número 246, publica unha resolución do Servizo Galego de Saúde de 20 de decembro pola que se dá publicidade a unha encomenda de xestión á Axenda Galega de Infraestructuras das actuacións para acometer a execución das obras de construcción, de novo, do Centro de Saúde de Gondomar. É dicir, este era un paso previo para a nova licitación. Xa neste ano, en data 13 de febreiro de 2017, no DOGA número 30, publica unha resolución á Axencia Galega de Infraestructuras de 6 de febreiro de 2017, polo que se anuncia a licitación non suxeita a regulación armonizada, documentalmente simplificada polo procedimento aberto multicriterio, tramitación ordinaria e anticipada do gasto da obra. O obxecto do contrato, o Centro de Saúde de Gondomar, orzamento base da licitación, 2.987.667,35 euros. Esta nova licitación anuncia, polo tanto, un investimento no Concello de Gondomar de 3 millóns que permitirá abrir o Centro de Saúde de Gondomar no 2018. Reparemos no feito de que o Centro de Saúde de Panxón xa leva 2 anos e se iniciou o procedimento no mesmo altura. Este proxecto ten un montante alta de 600.000 euros, máis que no 2014, cun prazo de execución de 14 meses. As prestacións do servicio serán as mesmas que as anteriores, 6 consultas de medicina xeral, outras tantos de enfermería, un área de pediatría cunha consulta médica e outra de enfermería, así como unha consulta de matrona e unha sala de educación maternal. No plan funcional remitido no 2012 sobre o plan presentado pola Consellería de Sanidade no 2009, se proxecta un centro de saúde con respecto ao do 2009 que é igual o que se va a facer agora, máis pequeno, cunha reducción de superficie total sobre unha previsión de superficie construída de 1.565 metros cuadrados. No proxecto do ano 2009 pásase a unha superficie de 1.039 metros cuadrados. En total se reduce en 526 metros
cadrados, é dicir, o 31,61 do total. Se redúcese a chamade neste proxecto os espazos, 2 consultas de médico general, unha consulta de pediatría, 2 de enfermería, un coordinador de enfermería e unha sala polivalente. E se reduce o incremento do persoal previsto en 2 médicos de medicina xeral, unha pediatra, 4 enfermeiras, 2 PSX e un traballador social. Este recorte de persoal e prestacións, é evidente, se mantén na nova licitación do Centro de Saúde de Gondomar. Por todo o anteriormente exposto e polo que solicitamos, tras o debate e se procede, a aprobación por este pleno do seguinte acordo. En primeiro lugar, rexeitar a diminución do proxecto construtivo de 526 metros cuadrados sobre o proxectado anteriormente, que cubría as insuficiencias estruturais e dotaba dos recursos de persoal sanitario e espazo para dar cobertura ás necesidades asistenciais da poboación de referencia no centro de saúde e que poda acoller crecementos futuros. En segundo lugar, reclamar da Xunta de Galiza e da Consellería de Sanidade que se retire o actual proxecto máis pequeno e con menos dotación que non vai dar cobertura ás necesidades sanitarias actuais e futuras da poboación, xa que só se planifica un centro para 10.280 usuarios, como dixemos na exposición de motivos. En terceiro lugar, reclamar da Xunta de Galiza e da Consellería de Sanidade a execución do Centro de Saúde aprobado consensuado cos profesionais e forzas sociais proxectado e definido no 2009 e que recolla a toda a poboación de referencia de Gondomar. En cuarto lugar, rexeitar as formas elixidas pola Xunta de Galiza para a construción de infraestructuras sanitarias de colaboración pública-privada por ser máis caras e que terá que ser aboado a carga de gasto corrente en detrimento da calidade asistencial. En quinto lugar, defender os intereses da cidadanía fronte ás políticas de recorte e privatización que benefician os intereses empresariais da constructora. Exiximos a construción polo modelo clásico. O Sergas planifica, dirixe e abona a obra, dado que a única forma de que este a beneficio dos intereses sanitarios da poboación de referencia e non os intereses do beneficio empresarial. Gracias. Moitas grazas, señor Pauliño. Ben, nos, o Partido Socialista, en este sentido, compartimos con vostede en un 99%, a mellor o que aquí di, de que o centro de saúde dun principio estaba construído de unha determinada forma e agora é 500 metros cadrados máis pequeno, que a mellor o sistema de público-privado, a contratación, etc., non é o máis axeitado, etc., etc. Pero dende a, eu creo, digo así, desde a responsabilidade, creemos que despois das xestións que levamos feito deste goberno e dos anteriores gobernos ca Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia para que Gondomar dispora de un centro de saúde novo e non do que xa temos, que se nos fai moi pequeno. Despois de todas as conversacións mantidas, eu persoalmente como alcalde, co conselleiro de Sanidade, que teño que decir que sempre foron excelentes, respetuosas, atentas, e calquer novedade me chama por teléfono, me mantén informado como cando saiu, antes de sair, e non é que lle este facendo a pamplina almuiña, simplemente é a verdade. Que tamén é certo que cando foi a presentación de todos os centros médicos de saúde de Galiza, que se iban a facer dentro do que é o pacto local que remataba o 2016, todos se construíron menos o de Gondomar, porque Gondomar a empresa deu en quiebra, a constructora, e non se pudo facer. Iso é unha das cousas que hai que ter moito cuidado cas baixas temerarias a hora de contratar. Dígovolo porque despois pasa o que pasa e nós vamos a ter contratacións previas. Pero, sin embargo, a responsabilidade do conselleiro en aquela xuntanza de alcaldes aberta en Santiago foi manter o compromiso firme de que o centro de saúde en Gondomar se iba a manter. E que ao marxen de que o pacto local remataba o 2016, que Gondomar iba a ter o seu centro de saúde. Visto así, parecía máis que outra cousa
bueno, o típico conversación política, o discurso político que non iba a chegar, e eu tiña as miñas dúbidas, obviamente, pero cando recibimos esta noticia de que ao final o Centro de Saúde de Gondomar se vai a facer, e que ademais se vai a facer atendendo incluso a certas peticións que nós lle facíamos, que as recollen, que era, entre outras, ampliar en 600.000 euros a partida, da parte de atrás do centro médico, entre o río e o centro médico, que non quedara unha zona oscura, porque eu entendía, eles entendían tamén, que xusto cando estás das consultas a parte máis bonita é poder mirar para a zona verde e a zona do río, e de maneira que fixeron unha especie de plaza de que recuperan esa zona co Ponta das Ánimas e tal, a mí me pareceu un acerto incluir eso do proxecto. E sí que é certo que merecíamos posiblemente un centro de saúde máis grande, máis consultas e tal, pero eu digo unha cousa, e nós vamos a absternos en esta moción por unha razón, porque non lle vou a pedir á Xunta de Galicia nin que se poña a facer modificacións do proxecto, nin que revise proxectos, nin que se poña a enredar, non vaya a ser o conto que ao final quedemos sin outros 3 millóns de euros en Gondomar. E ao final, cando eu marche daqui, acabarei debéndolle 10, non sei a quen. Entonces, tiro deso. Non quero máis problemas de fondos europeos, de rechazar inversións da Xunta, de xogar con millóns de euros como se aquí caíran do ceo. Eu espero que do 2018, como temos o compromiso de quen ademais pode dalo, que é a contratación dos 14 meses para facer o centro de saúde, a mí se me traslada que en cousa de 3 meses poden iniciarse as obras, están con licitación, e que en 14 meses se farían, e posiblemente, pois casi seguro, a mediados do 2018, Gondomar tendrá un centro médico. E eu con eso doume por satisfeito, me van a perdonar, a mellor son un pouco ambicioso, pero quero que o centro de saúde en Gondomar se faga, e non quero máis liortas que a Xunta, ni máis débedas millonarias. Entón, nos parece unha irresponsabilidade aprobar esta moción, non vai a ser o conto que o mandemos alá, e que se poñan a revisar, e a modificar, e ao final perdamos os fondos europeos, perdamos o centro de saúde, como se isto fora unha cousa de andar por casa. Respecto á accesibilidade, o aparcamiento, as dificultades da circulación e todo eso, eu creo que lle corresponde máis ao Concello da planificación urbanística, moitas veces obedecer e cubrir esas necesidades, vías alternativas, aparcamento e tal, non a Xunta de Galicia. E aí onde temos que estar todos, ou uns máis que outros, traballando o plan xeral dunha vez para aprobalo inicialmente. Bueno, sin máis dilación, sin máis historias, nós como outro, non? Que queda a cousa como está. A min o centro de saúde espero que sea un feito, unha realidade, que poidamos miralo aí para o ano que ven, inda que teñamos un par de consultas médicas menos e demais, pero o Partido Socialista non vai a xogar con 3 millóns de euros. Por lo tanto, vamos a absternos, sendo xenerosos, ademais, que a responsabilidade que nos toca. Moitas grazas. Intervencións, por favor. Nadie. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, eu creo que... Boas noites a todas e a todos. Creo que nadie quer perder os 3 millóns de euros, nin se trata deso. Nos, por suposto, que non. Pero, bueno, eu penso que debemos de insistir e se se pode conseguir que o Centro de Salud teña as dimensións que tiña en un principio, ou máis das que ten, porque, bueno, levamos un montón de anos co que temos, e isto nos igual xa non vemos facer outro. Eu penso que se deben de agotar todas as posibilidades e insistir e pedir para que se poida facer un centro de salud. Non decir, bueno, ainda que teña 2 consultas menos, non, penso que debemos de insistir para conseguir o máximo para Gondomar é un centro de salud como se merece o Concello de Gondomar e merecen os veciños de Gondomar. Por lo cal, nós sí que vamos a votar a prol desta moción. Eu penso que, pero para nada, por aprobar esta moción e por pedir, non se vai a perder a inversión. Eso está concedido, está en marcha para facer o centro de salud. Non, eu penso que non hai ningún risco. O mellor non se consigue nada con isto, pero penso que debemos de insistir todo o que sea, como dice outro, é o refrán, o que non chora non mama, e hai que pedir e insistir. Nós, por suposto, que vamos a votar a prol desta moción. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben, señor Gómez. Algúnha intervención máis? Señor Pauliño, se nadie pide a palabra, ten vostede a palabra para pechar. Grazas, señor alcalde. Nós pensamos que non enredamos nin
que vayamos a perder máis fondos ou menos fondos europeos. O mellor habería que saber que si estos fondos FEDER, que, como dixemos na exposición de motivos, tiña un calendario que era 2007-2016, si xa están perdidos. En todo caso, supoño que non será imputable aos veciños e veciñas de Gondomar que a obra non se executara en tempo e forma, ou como vostede di, que o único dos 15 centros que estaba proxectado non se fixeran únicamente o de Gondomar. O espazo de tempo que transcorreu entre que se paraliza o novo centro de saúde e a nova licitación, bueno, pois indica un pouco as claras cal é a forma de proceder da administración autonómica. Vostede di que trasladou que se ampliara en 600.000 euros a dotación para a construción e aparte que en todo ou en parte pois é unha idea súa, así o entendimos nós dende aquí, que esta proxectada plaza cara ao río que se vai facer. Bueno, parecenos unha opción. Nos casi priorizábamos que en vez de proxectar xardíns e vistas ao río, proxectáramos asistencia sanitaria. É un problema de opción, como en todo. Cada vez que un ten que tomar unha decisión ou outra, pois ten que optar. Nos optamos para que os médicos que van a pasar de 5 a 6 e que no proxecto do 2009 eran 8, pois que se mantiveran os 8. O mellor que as enfermeiras que daquela altura son 6 e que na previsión do 2012 van a seguir sendo 10 e que no proxecto do 2009 se miraba a necesidade de 10 enfermeiras, que se mantivera esa ratio de enfermeiras. Ou que o personal auxiliar, que na actualidade son 2 e van a seguir 2 e que no proxecto consensuado co sector iban a ser 4, se aumentara. É dicir, eu supoño que todos coincidiremos en que un centro de saúde ou unha infraestructura deste tamaño non se fai todos os días. E, polo tanto, sería interesante e convinte ter unha mínima visión de futuro. E se poñemos en riba da mesa que este centro está proxectado para unha poboación de 10.000 habitantes e ora temos 14, es decir, casi un tercio por cento máis, e moito das ratios dos médicos, pediatras e enfermeiras se manteñen, cando aumentou nun 33% as necesidades da poboación, é evidente que vai haber carencias. E, polo tanto, vamos a iniciar a construción dunha nova infraestructura que no seu nacemento vai quedar caduca. Non nos parece, polo tanto, mala idea recordarlle á administración competente que cuide o seu investimento, porque ninguén fai algo novo para quedar como estaba. E, polo tanto, se queremos que en Gondomar todos os habitantes e agora teñan unha cabida e unha atención mínimamente digna, pois, evidentemente, hai que aumentar os metros, hai que aumentar as ratios, aumentando, evidentemente, os médicos, as pediatras, as enfermeiras, etc., etc., parécenos non un problema de enredar ou un problema de non ser reflexivos, ao contrario, parécenos unha opción responsable e unha opción de futuro para o benestar dos nosos veciños e veciñas. Home,
Esa é unha opción. A outra é optar para plazas e outro tipo de historias. Nos preferimos optar pola saúde dos veciños e veciñas de Gondomar. Grazas. Moitas grazas, señor Pauriño. Se non hai máis intervencións, damos entonces por debatida esta moción, sometémola a votación, votos, abstencións. Votos en contra. A prol. Son as potestades. Sometemos entonces a debate a última moción presentada, punto da orden do día número 15, moción tamén presentada por o Grupo Municipal Gondomar Concello Aberto, en concreto por a concelleira Varela. Señora Varela, ten vostede a palabra. Grazas. Boa tarde. Este 8 de marzo de 2017 conmemórase nun contexto histórico e político cheo de dificultades para a sociedade en xeral e para as mulleres en particular. Levamos a peor cifra de mulleres asasinadas por violencias machistas nos últimos 10 anos. O contexto do que falamos está marcado polo ascenso da extrema dereita no mundo occidental como consecuencia das políticas reaccionarias levadas a cabo polos gobernos europeos, do repregamento da socialdemocracia a favor dos mercados e os envites que sofre a esquerda ali onde pretende ter influencia política. Neste mundo globalizado, dominado por grandes multinacionais e fortunas, por monopolios en mercados, significa para as mulleres a paralización de todas as actividades públicas que estaban encamiñadas a conseguir maiores cotas de igualdade. E aínda peor, o avance dunha cultura global que desdeña a igualdade como principio de convivencia. Por iso, hoxe máis que nunca, debemos asentarnos nos piares do feminismo. Ese feminismo que persigue o respecto ás diferenzas e a igualdade real. Ese feminismo afastado da política revisionista e acomodada nas institucións. Ese feminismo que cambiou o mundo a través dunha revolución que modificou a práctica e o sentido da política, transformando os seus obxectivos en universais. O Concello de Gondomar, como representante do pobo, ten a responsabilidade de poñer os medios ao seu alcance para que a igualdade sexa unha realidade inaprazable baixo ninguna circunstancia. Precisamente pola crise económica e ideolóxica que estamos a padecer, faise urxente e necesario cumprir o obxectivo do pleno emprego, onde as mulleres poidan aspirar sen discriminacións de ningún tipo a traballos fixos e iguais en condicións e salarios. Tamén gustaría lembrar hoxe as declaracións inaceptables dun eurodeputado europeo defendendo a brecha salarial pola inferioridade da muller, como mostra a situación que vivimos. Faise imprescindible implantar medidas que consoliden os avances e impidan a regresión dos alcanzados con plans de igualdade dotados económicamente e asistidos por persoal suficiente e adecuado aos seus obxectivos. É fundamental que as institucións públicas e os gobernos cheguen a acordos que leven aparellados os instrumentos e orzamentos necesarios para os fins que se persigan. A igualdade real entre mulleres e homes necesita dunha educación, dunha saúde, dunha historia, dunha cultura, dunha economía, enfocadas con perspectiva de xénero. Isto só é alcanzable mediante a vontade decidida e tenaz dos gobernos e as institucións públicas. O 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, é o momento para que o Concello de Gondomar mostre a súa desconformidade coa desigualdade entre mulleres e homes, propiciando medidas reais, cualificables e cuantificables para que a igualdade das mulleres sexa un feito e non unha mera aspiración. Por todo isto, propoñemos que o Pleno do Concello de Gondomar declare 1. O seu compromiso na aplicación do principio de transversalidade en todas as súas políticas, dispoñendo para iso de todos os medios necesarios, entre os que se atopan o aumento do orzamento dedicado ás políticas de igualdade contra a violencia machista, comprometéndonos a que de forma progresiva nos próximos 4 anos se alcance ao menos o 5%. O seu compromiso en alcanzar un acordo institucional para que a igualdade sexa un principio de actuación en todas as políticas públicas e un obxectivo irrenunciable no seu desenvolvemento. O seu compromiso en contar coa participación das mulleres a través das súas organizacións e asociacións,
para que as decisións que se adopten desde o ámbito institucional tengan o consenso das organizacións de mulleres e do movemento feminista, como interlocutoras cualificadas no conxunto das políticas públicas. O seu apoio ao paro internacional feminista de emprego, coidados e consumo, que se levará a cabo en máis de 40 países do mundo o vindeiro 8 de marzo. Para iso, as mulleres do Goberno de Gondomar, dende a responsabilidade que exercen nas institucións como representantes públicas, teñen a responsabilidade de ser as primeiras en denunciar as desigualdades diarias que nos enfrentamos as mulleres só polo feito de selo, e secundarán esta convocatoria, coa intención de visibilizar a importancia da igualdade na nosa sociedade. Deste xeito, sumaránse ao paro convocado de 12 a 12:30 e solicitarán que se lles traiga a parte proporcional da nómina salarial no caso de contar con dedicación. Grazas, señora Varela. Para que me aclare, a ver se, non sei se está ben, do apartado 4 pide o apoio ao paro internacional feminista de emprego, tal, e aquí secundarán esta convocatoria coa intención de visibilizar a importancia da igualdade o día 12 ás 12:30, de 12 a 12:30, e solicitarán que se traiga da parte proporcional a nómina salarial o caso. Isto se refiere que as concelleiras do goberno que teñen dedicación se lle retraia esa parte da súa nómina. Sí, como no caso de facer unha folga ou un paro. Vale, solo para as concelleiras que teñen dedicación. Ou a todas as concelleiras do goberno, ou... Pero que as outras concelleiras como se lles pode retirar media hora de traballo? Vale. Ben. A parte proporcional. Por nós non hai ningún problema. Nós temos unha concelleira que está disposta a eso e moito máis. O sea que, por outro lado, xa non sei. Ben, vale, era unha aclaración. Intervencións sobre este punto? Ninguna. Sometemos a votación, entonces. Votos a prol. Aprobada a moción. Pasamos ao último apartado, que é rogos e preguntas. A ver se podo contestar a todas as preguntas que se me plantexen. Señor Guitián. Grazas, moi boas tardes a todas e a todos. Eu, a primeira pregunta me gustaría que me contestara por escrito no pleno seguinte. Quería saber como está a concesión do servizo de auga. Se non me lembro mal, remataba no ano 2016. Si hubo unha prórroga do servizo, se non foi así e vaise licitar de novo esa concesión, e se hubo prórroga, se va a licitar, bueno, pues ter o coñecemento previo por parte destes grupos, do resto dos grupos que non formamos o goberno, dos pregos, e se houbera unha prórroga, queríamos saber que melloras sobre o contrato existente obtivo o Concello de Gondomar ou se hubo algunha suba no canon. E iso me gustaría que estudiaran, que o miraran detidamente e nos contestaran por escrito no próximo pleno, non agora, que igual moitos datos non os teñen. Teño outra pregunta, que é a que xa lle preguntara no anterior pleno, que era polos cementerios, tanto de Vincios como de San Cibrán. No de Vincios, ese se pode contestarme agora, se ten os datos, se non, tamén lle emprazo para que me responda por escrito no pleno seguinte, pero bueno, a verdade é que pasou un mes, se non me lembro mal, me gustaría ter datos. En canto de Vincios, lle lembro que o proxecto para ampliación do cementerio estaba en patrimonio, non sei se xa resolveu patrimonio favorablemente, desfavorablemente, ou se puso algún tipo de condición para que se poda facer a obra, e non sei se o Concello xa ten resposta a ese respecto.
E no de San Cibrán lle facía o rogo de que, unha vez rematadas as obras, a pesar de aquí se dixo despois que había algunha serie de non conformidades co remate, pero bueno, creo que unha cousa non quita a outra, que se fixera canto antes o expediente para a concesión aos que desexaran dos nichos que ali se fixeron. A xente, a min, a verdade que me están demandando continuamente, porque, bueno, a xente unha vez que mira aquelo, hai que poñerse na pel desas persoas. Ven aquelo rematado e dicen, pois xa quero ter a miña concesión, concesión realmente non é unha propiedade, unha concesión, ainda que poda ser a 99 anos, pero eso precisamente xa era no expediente. E, bueno, están mirando ali os veciños, queren ter precisamente esa concesión. O que lle rogaba eu é que se iniciara ese expediente, quería saber se xa se iniciou ou como está. Grazas. Grazas, señor Guitián. Señora Durán. Grazas. Vamos a ver. Quería preguntarlles que, bueno, igual empezo como pregunta, igual remata como rogo. Comentáballes fai 2 plenos e preguntáballe o señor alcalde polas actas das xuntas de goberno local. Xa comprobei que o último correo electrónico que recibimos, tanto eu como os resto dos compañeiros do grupo, é de xuño do ano 2016. Dende ese momento non temos coñecemento das actas da xunta de goberno local. Entón, quería saber, bueno, se que hai algún problema, e, bueno, pois, en todo caso, rogolles que nos fagan chegar aos nosos correos electrónicos esas actas. Non está presente o señor Araujo, pero para el vai esta pregunta. Preguntaba tamén cando fai uns meses polo número de licencias que se solicitaron dende xuño do 2015 ata agora, solicitadas e cales están resoltas, e, bueno, naquel momento se me decía que como entrara pois a sede electrónica, se estaba implantando, pois, bueno, que había dificultades, pero entendo que despois de tantos meses e con premio incluído, pois supoño que xa será máis doado que nos faciliten eses datos dende o Departamento de Urbanismo. E quería, por último, facerlle un rogo, e que como entendo que hai orzamento novo na Deputación, pois que pida para que se remate dunha vez por todas esa virarrúa dende Gondomar ata Morgadáns e que se asfalte esa estrada que esa está que realmente dá pena. Nada máis, gracias. Grazas, señor Salgueiro. Gracias. O meu rogo, aquí no río Miñor, xa leva tempo caído un árbore xusto no puente, que como veña a enchenta vai a prexudicar bastante a salida de auga. Pediría que fixeran as xestións pertinentes para retirar ese árbore. E despois tamén outro rogo, en Morgadáns, en Baralla, máis ou menos, fai meses fixos un muro dun proxecto que xa deixáramos nós. A verdad quedou un remate bastante malo, decía, a carretera estreitiña, e quedou unha zona bastante amplia, ancha, e hai un encuentro ali bastante malo. Eu pediría que se señalizara ou que se mirara a forma de que fora máis visible, porque ten bastante perigo. E despois unha pregunta, quería saber, no plan Concello deste ano, se hai algún proxecto xa decidido para as parroquias, cales serían os proxectos e as parroquias beneficiadas deste plan. Gracias. Gracias. Señora... Nada, señora Salgueiro, non. Contesto yo ao Grupo Popular, así do que teño. Empezo por señor Salgueiro. Dentro do que é o POS da Diputación, algúns proxectos si se encargaron xa de algunhas parroquias, non sei se van a meter do POS ou non. É dicir, se non se meten do POS, son proxectos que van a quedar aí para en calquer subvención que saia, e ademais ter sempre... Isto é unha cousa que vostedes facían ben. Ademais, tiña sempre proxectos en nevera para cando había algunha subvención que non dá tempo nin a preparalo, pois moitas veces telos aí. Nós non sei o que vamos a facer, non sei o que vamos a facer, temos proxectos, hai que facer o reparto, hai que falar, pero xa estamos porque o tempo se nos ven encima e remato o 31 deste mes para presentarlo á Diputación. Si diremos, e ademais lle digo a vostedes, se ten algo en mente como concelleiro, como ex-concelleiro de obras que foi, se lle quedou algo atrás e hai algunha demanda, pois que o faga,
que o faga, usted non o fai saber, e logo, pois, miraremoslo, non? O do muro de Baralla, pois a verdade é a primeira noticia que teño, está feito de acordo aos criterios que supoño que estaban, non? Pero miraremos a señalización e todo eso. O do árbol do río é verdade que caíu, xustamente fixemos un informe policial, demos de conta Aguas de Galicia, non sabemos moi ben se o podemos sacar nós, se o teñen que sacar eles, porque cada vez que tocamos aí estamos en eso tamén un pouco, a ver si ou nos dicen que o cortemos ou cortan eles. Non hai só esa, hai algún máis que tamén. Contestando ya a señora Durán, do tema de Morgadán, Chaín, a estrada esa, créame que levamos feito aí 20.000 xestións, por fin creo que a cousa vai coller un bo cariz, porque do principio non se iba nin a asfaltar, porque non había un proxecto, había un compromiso, se está co proxecto, está co das beirarrúas, fixeron a limpieza toda de cunetas estos días, estuvemos con eles, estamos aí, e non entraría dentro do que o pos isto da Diputación, é un compromiso que hai do anterior goberno da Diputación de asfaltar eso e rematar esa situación que está aí por o tema de uns veciños que non retranquean e demais, que o están levando eles. Estamos todos os días encima deso, a verdade que teño ganas de sacarlo de encima, porque, como comprenderá, é unha obra fundamental que dá servicio a 5.000, o que temos falado moitas veces, ten toda a razón do mundo. E eu cada vez menos excusas, tamén é verdade. Sobre o número de licencias, eu trasladarei ao Concelleiro de Urbanismo para que lle dé conta. Sobre o das actas, lembro que habíamos falado, e ten toda a razón, o que pasa que eu ordenei en Secretaría de que ya remitiran por correo electrónico e PDF e demais todas as actas, xa para... Eu pensei que estaban todas entregadas e demais, bueno, de todas formas, tomará nota o secretario para que cheguen as actas a todos os concelleiros xa, por correo electrónico, vamos, pero de inmediato, porque ademais están aí para ver. E ao señor Guitián, sí, contestaremoslle por escrito sobre ese tema os dous cimeterios e o tema da concesión do servicio de auga, que xa lle adianto que o contrato se prorrogou e temos que facer as valoracións agora de compensación e todo eso, que en eso estamos. Pero trasladarello por escrito e con máis detalle, incluso cas melloras e todo, porque xustamente non é excusa. Habíamos quedado para a semana que ven con Espina Delfín para facer todas estas valoracións. Ben, bueno, pasamos a outro grupo. Señor Gómez, sí, temos a palabra. Vamos a ver, empezamos por un rogo. Vamos a ver, miren, na marquesina esta que hai aquí subindo para Vincios, pasando a Hormigonera, que collen ali o autobús ali, moita xente de Chaín, hai unha luz pública que se leva tempo sin funcionar. Si poden cambiala, aparte, escollen o autobús a mañán, a primeira hora de noite, é unha zona super oscura e todo eso. Se pode colocar ali unha bombilla que está ao lado da marquesina mismo, que ilumina esa marquesina. Ese é o rogo que tiña. Despois quería preguntarle... Eu, señor Gómez, se me perdona en estes temas de unha luz hundida e demais, que non estamos moi pendientes deso, eu agradecería que non esperaran, eu digo sinceramente, un mes para decilo, unha chamada, ao concelleiro, unha nota ali en registro, porque moitas veces hai 20.000 bombillas, non? Xa se dixo no anterior pleno, eh? Sí, pois é raro porque todas, vamos, se lle paso ao electricista, mire que non se cambian bombillas, pero bueno, tomaremos nota do concelleiro dese tema. Eu penso que mañán esa bombilla tiña que estar posta, salvo que teña un problema. Nos chamou un veciño dali e todo eso. Sí. Solicitan unha luz ali ao lado. Ao mellor tampouco ten pau, ao mellor non me estou explicando, pero efectivamente, sí. Ahora recordo. Piden que se coloque un pau con unha luz que está sin iluminar a bombilla, perdón. Se me expliquei mal no tema. Ese é o robo. Que se coloque ao lado desa marquesina unha luz. Pero hai que colocar o pau tamén. O pau e a luz. Sí, ese era o. Despois, falando de marquesinas, que se trouxemos aquí unha moción fai tempo, as marquesinas de Couso, que nos dixo xa hai un pleno ou dous que estaba a cousa en marcha, saber como ten ese tema, se están para poñer ou non, en que situación ten eso.
outro era ali en Donas, ali no barrio da Cruz, onde se fixo o muro aquel naquela curva que se que cedeu ali un veciño e fixo o Concello ali un muro aquel, hai un pau de Telefónica, creo que é, xa había preguntado varias veces, é que leva casi un ano xa aquelo ali, saber como teñen as gestións con Telefónica e todo eso. É que é unha pena, non? Despois da obra que fixeron, é que este ali naquela situación, que sigo o pau ali. Saber que gestións e como está o tema. Sí, fixeron algunha máis con Telefónica, que creo que é de Telefónica, sí. Outra pregunta máis teño, se levo feito, Cristina, creo que no anterior, pero saber que leva tanto tempo o cruceiro de Mañufe. Está pendiente de patrimonio, algo así, saber se avanzaron algo máis no tema e cando se vai a repoñer. Sí. Despois, teño aquí outra, vamos a ver, nada, que, bueno, están facendo moitas obras no Concello e todo eso, o acceso para xente discapacitada, con dificultade e todo eso, se fixeron algún estudio, creo que había un concurso, algo así, saber se fixeron algo, teñen estudio, porque eso sí que, hombre, todo o que están facendo está moi ben, pero, bueno, eu penso que todo o mundo ten dereito a acceder ao Concello, e, bueno, as persoas con discapacidade, con todo eso, pois non pode, non hai acceso para elas. Pois outra pregunta, o que pasa non está o concelleiro aquí e tal, quería saber, porque a prensa nos despista, non? O tema do mercadillo, ao final, vai ser o sábado, vai ser o lunes, vai ser outro día, se me pode contestar, ou mellor non me poden, pero se me poden contestar, saber como está a situación, porque a veciñanza está descentrada con este tema. Entre a prensa, depois unha parte do goberno dinos que é un día, outros dicen que é outro día. Se nos poden dicir algo como está ese tema. E nada, de momento, nada máis. Moitas gracias. Gracias. O seu grupo ten algunha pregunta máis? Non. Ben, contesto, o da luz, bueno, non é unha reposición dunha bombilla, é por un pau e demais. Tomou nota xa o concelleiro, mirámolo sin problema, estamos pondo varias constantemente. Bueno, o das marquesinas, que lle diga que xa están aí, é o que dicen todos, pero é verdad, xa se iba a marquesina, ibas a por a primeira este sábado. Por un problema de última hora da proveedora que se equivocou dos plafóns e demais, porque estamos facendo unhas marquesinas totalmente novas para Gondomar, modelo Gondomar. Entonces, para ben ou para mal, é unha aposta de uns colores, unha determinada forma e demais, que ademais son máis baratas que as que aparecen en catálogo, espero que lle gusten. Se vai a cambiar a da parada de taxis, que era a que iban a polo sábado, porque eu quería que estuvera posta para o día de carnavales, xa que iba a haber 20.000 personas, que se mirara a primeira marquesina, pero hubo un problema de logística de última hora, e dice que esta semana que empezan cas marquesinas, entonces vamos a ver se é verdad. Eu teño gana tamén de mirar a marquesina dos taxis posta e as marquesinas. O poste de Telefónica, ten toda a razón do mundo, mandamos escritos, facemos, eu xa non sei o que facer co poste de Telefónica, vamos a ver se nos ocurre. Todos sabemos o que tiñemos que facer co poste, pero nadie o pode facer. Pero é verdad que está aí a estorbar. O cruceiro de Mañufe, estamos pendientes, ainda que crea vostede, do informe de patrimonio que anduvo traspapelado. Íbamos a empezar, temos o de carreteras, temos todos, pero falta o informe de patrimonio. Xa estuvemos ali ademais co que o vai a construir, xa só falta que chegue ese papel para que o día seguinte se poña o cruceiro. Estamos a concelleira ademais chamando, e nos falta eso solo, patrimonio. Dos demais están todos. Carreteras tamén houve que esperar, porque había o problema que saben que pasa a senda peonil, e xusto eles o que queren é desplazar o cruceiro para atrás, pero entonces, bueno, é favorable xa, e témolo, e falta patrimonio. En calquer momento, pois chegará o Concello, volveremos a chamarlle esta semana, e nada máis que ter ese informe, pois empezamos co cruceiro. O do acceso á escaleira do Concello, sabe que estamos facendo certas obras e tal, e é certo que xa está o arquitecto facendo o proxecto, que eu creo que debe entregar entre estes días, porque vai ser unha obra que vai a entrar do POS da Diputación. Vamos a ampliar a escaleira hacia adiante, con varios escalóns, para ganar arriba 1,50 m, para que coindeca a normativa de accesibilidade, e depois unha rampa e demais. Está consensuado entre un arquitecto e o arquitecto municipal, o
o estudo e todo, están planificando, incluso cun ascensor interior do Concello, que eso non irá do POS, vais a facer o proxecto solo, porque posiblemente teña máis complicación, pero a escaleira este ano ten que dar lista, porque vai a ir a de subvención da Diputación, e vamos a presentala, pois xa, e de acordo a, ademais, os criterios urbanísticos, de accesibilidade e todo o demais, non? O día 30 ten que estar a Diputación ese proxecto, por lo tanto, é cuestión de días. O mesmo arquitecto que vai a arreglar a carretera da costa, tamén que vai do POS, o desraizado, e todo eso, onde vostede vive, que vai a quedar aquilo moi ben. E sobre o mercadillo, discrepancia ninguna, o que pasa que o mercadillo estuvemos falando con varios veciños, como saben hai firmas, 400 firmas que o queren o lunes, outros queren o sábado, a min me dá igual, eu vou a manter o criterio que siga o concelleiro, que é o responsable desa área, el aposta por os sábados, e ao final se vai a deixar o sábado, o único que nos falta é facer a distribución da ubicación dos puestos ben, a señalización vertical, coordinar ca policía e o servicio de limpieza, pero como tamén estamos a un nada de empezar ca remodelación do parque da Cuelleira, pois a ubicación do mercadillo por o paseo da Cuelleira, se se van a empezar as obras agora, a mellor non se pode facer, e como vamos a empezar tamén de inmediato ca reforma do Matadeiro, que tamén van a mercadillos aí, temos que compaginar todo eso, obras en un lado, obras outro, policía, retirada de vehículos e demais, e eu vou a respetar, xo digo aquí, claramente, o día que escolla o concelleiro. El opta por o mercadillo os sábados e só falta eso, coordinar. O mercadillo se vai a iniciar do primeiro semestre do verán, agora que veñan o tempo e demais, xa se iniciou un mercadillo arriba da plaza da igrexa, de maneira quincenal, e ningún problema, se vai a facer. Vale, pasamos ao seguinte grupo de CABE. Preguntas teño? Sí, vamos a ver. Quería saber como está, si xa recibiu, mellor dito, perdón, si xa recibiu o informe da empresa respecto das cámaras que ten colocada vostede no Concello. A última, en principio, falou de que estaba a nosa disposición ao expediente e despois contestou no último pleno de que estaba pendente dun informe que lle iba a pasar á empresa. Gustaríanos saber se a empresa xa lle pasou o informe e, polo tanto, non lo pode remitir. Por outro lado, vostede anunciou unha serie de medidas de obras ou de medidas de seguridade máis ben nas parroquias. Gustaríanos como pasos de peóns, bandas elevadas, etc. etc. Gustaríanos que mirara o tramo comprendido que hai entre o Bar Fontán e o cruce de Viso de Calvos. Aí os vehículos van a bastante velocidade, hai bastante perigo para os viandantes, é un tramo conflictivo e gustaríanos que mirar a posibilidade de meter algunha medida de seguridade nese tramo. Dende o Bar Fontán a Viso de Calvos, máis ou menos dende o número 2 ou 24, onde está a fábrica de Sosas Lareva. Ben, correcto. Entón, gustaríanos que mirara eso para unha limitación de velocidade. E, por outro lado, na estrada da Diputación de Sabarís a Pinzás, no barrio de Monteiro, entre os números 21, que é de Monteiro, e o número 2 de Lousada, tamén nos gustaría que mirara algunha forma para controlar, por un lado, a velocidade e, por outro lado, o perigo que sucede en algunha que outro tramo, tanto para os peóns como as saídas dos coches que acceden a esa estrada de Diputación. Si pode actuar aí ou si pode porse en contacto coa Diputación para que vayan a ver
ese tramo e se solucione esta inquietude que teñen os veciños e veciñas destes dúas vías públicas. Por outro lado, gustaríanos saber por que cando cerca dos 300 nenos e nenas que participaron no Antroido este ano, os que se retiraban cara ao Chano Piñeiro a partir do Píntega non tiveron ningún tipo de axuda dos operarios municipais, cousa que en anteriores circunstancias pois sí axudaban, non se chegaba a cortar o tráfico de todo, había moitos rapaces, os profes non daban avío e normalmente contaban co apoio dos empregados municipais. Gustaríanos saber se hai algún motivo en especial de por que non axudaron este mes, este ano, e a ser posible si se pode correxir para outros anos. Gustaríanos tamén saber que pasa cos famosos paneis que iba a poñer nas parroquias que vostede anunciou hai un ano, anunciadores que tamén iba a facer un diseño espectacular, marca Gondomar, etcétera, etcétera, e que a día de hoxe pois parece ser que non hai nada. Gustaríanos tamén saber si co chapapote que lle botaron as bandas elevadas da Rúa Emigrante vai a suplir a falla de legalidade desas chepas que hai aí. E si é certo ou non é certo que non cumplen coa legalidade esas dúas chepas que se fixeron na Rúa Emigrante. Grazas. Non teño un rogo trasladado por unha veciña que no entorno da Praza de Abastos non hai papeleiras, se poderían instalar algunhas. Despois tamén quería preguntar sobre a mesa de violencia de xénero que se convocou hoxe, se hai a nosa disposición pois os informes de como se valorou a situación ou os protocolos que se estableceron, sen, como xa sei por onde me vai a ir, non estou falando dos datos sensíveis de nomes, nin de ningún tipo de dato persoal, simplemente de datos estadísticos ou protocolos ou se temos a nosa disposición algún tipo de información sobre esa convocatoria, nada máis. Gracias, señor Varela. Bueno, se non hai máis preguntas, empezo por vostede, por a última pregunta sobre a mesa de violencia de xénero. Como sabe, hoxe se convocou determinadas persoas, psicólogo, CIN, Garda Civil, Policía, se manexaron datos, sí, das víctimas de violencia de xénero que hai, que son 22 no noso Concello. Eu creo que a acta, ademais desa comisión, non sei se é pública ou non, os datos consultarei co secretario, co asesor ao final municipal, no xurídico, todo aquilo que poida dárselle e facilitárselle, por suposto, porque eu sei que ademais vostede o único que pode facer con eso é axudar, porque a contribuir a que isto vaya mellor, entonces non hai ningún inconveniente. O que pasa é que eu agora non sei, a verdade, como aí somos subdelegación, os colexios, non sei, pregunto yo, por suposto que sí. Vale, da Plaza de Abasto miraremos se hai aí papeleras, estánse colocando en varios sitios e tal. Sí, se o dicen seguro que é verdade. O que pasa é que é a primeira noticia tamén así que nos chega desa zona, non? Despois, contestando ya ao señor Pauliño sobre a última pregunta que facía, as bandas elevadas, como se decía, da calle Emigrante se fixeron 2 proxectos individualizados, unha zona da arriba e unha da baixo, e a distintas fases, agora está rematada, se puxeron os pasos elevados e demais, seguindo os criterios do proyectista e do arquitecto municipal, se correxiron ademais eses últimos pasos elevados que estaban
non é que estuveran fora da normativa, pero sí que é certo que a calzada estaba mal e se correxiron, para nada ten que influir nin a construción, nin a consistencia, nin nada dos pasos elevados en sí, e canto menos reforzaría máis a estructura ou firme da calzada, entendo eu, pero bueno, sobre eses datos tamén pedirei asesoramento, porque eu en ese sentido non podo darlle estes datos, pero bueno, desde logo se fixo todo o que estaba a nosa man para facer unha rúa mellor, máis transitable, máis accesible, máis segura, para iso están tamén os técnicos, non? E a recepción das obras, etc. Sobre os paneles das parroquias, sí que é certo que non se avanzou en eso, se pediu a un tamén arquitecto que fixera un modelo e unha idea, e, bueno, nos salía, se nos disparaba de orzamento, só o diseño e a verdade, deixámolo aí, francamente, é verdade, unha cousa por outra, para facendo outras cousas se quedounos esa, pero retomaréa, porque sí que é certo que fai falta. O dos nenos que non tuveron seguridade e tal ali, pois non teño constancia, eu pedirei á policía un informe sobre este tema e xa non é vías e obras, e que eu entendo que aí tiña que acompañalos a policía local. Bueno, falaba, eu entendín aquí operarios, creo, que dixo algo así, non? Persoal do Concello, perdón, eu non sei por que se me foi máis a idea de operarios municipales, pero non a policía. Se cubriu a seguridade, hai un plan de seguridade, unha actuación policial, protección civil e demais, eu dou por feito de que eso tiña que estar coberto, é a primeira noticia que teño, non? Por suposto que xa non se trata de nada, se trata da seguridade dos nenos, que hai que facelo, e que enterareime, e a primeira noticia tamén que teño, A carretera de Pinzás a Barís, bueno, tomamos nota aí de a necesidade de limitar a velocidade en ese punto, en Mosteiro. Eu creo que a Diputación vai a por agora 12 ou 13 pasos elevados das súas estradas, dentro dun plan da Diputación de Seguridade Viaria, en todo Pontevedra, e a Gondomar lle concederon 6 e 12 ou 13 pasos de peóns elevados en sitios onde ademais se lle pediu moitos máis, pero nos concederon 12, pois no pabellón municipal creo que hai un, carretera de Chaín Morgadáns, non sei se hai algún esta fase, pero está previsto tamén cando asfalten colocar, da Xunqueira, bueno, agora de memoria non sei, pero sei que son 12 ou 13, con outros 12, 13 ou 15 que vamos a facer nós dentro do POS, tamén da Diputación, que entra, hai un proxecto de urbanización, acceso a exteriores da Galiña Azul, Gardería das Monxas, diante da Iglesia de Donas, tamén, en total, por aí temos tamén, falo de memoria, 13, 14, 12, máis menos, con lomos tamén, para a velocidade, como aquí a urbanización, se van a por, en total en Gondomar, se van a por isto alrededor de 20 e tantos pasos de peóns elevados, entre a Diputación e o Concello, e sempre atendendo a criterios, ademais, da veciñanza, é dicir, nos piden, por exemplo, aí onde vostede di, nos decía antes, en Viso de Calvos e tal, temos 2 escritos xa, con varias recollidas de asignaturas, pedíndonos, xa pedín un informe policial, xa están os informes técnicos, vamos a incluílo en ese proxecto do POS, esa zona, igual que diante do das Monxas. Moitos dirán a mellor que vamos a facer, o único que vamos a pôr é valados en todas as estradas e que non se vai a poder circular por Gondomar, porque tamén nos chegou, non? Onde vades con tanto paso de peón, ao final non se pode andar. Pero, bueno, eu creo que prima a seguridade e, ademais, atendemos sempre as necesidades e o que nos piden os veciños. E, en ese sentido, pois eso, eu creo que se van a colocar ao redor de 30 pasos elevados en todas as estradas do Concello, casco urbano, etc. E despois me decía o das cámaras de seguridade. Ben, eu mañán xustamente, hoxe falaba comigo a concelleira Varela deste tema, que pedía acceso ao expediente, eu decíalle que, bueno, que iba a porme con ese tema, a
había feito unha solicitude xa, mañán quedei co responsable da empresa, a 1:30, creo, que xa lle dixen a vostede que se quere estar, non hai problema, temos que miralo, e cada empresa de protección de datos tamén, e co responsable, co funcionario responsable dos datos do Concello, que está nomeado, que é Manuel Soliño, que é o LOPD, responsable de datos tamén, con todos, para que eso, conforme se fixo co da pegada e con todo, que quede todo para facilitar a usted. Eu entendo que ten que estar todo perfecto, porque para eso temos toda esta xente de empresa de protección de datos e tal, traballando en este senso. Tamén lle adianto que, por exemplo, vanse a por en asuntos sociais, porque o piden os funcionarios, que se poña tamén unha cámara, porque isto moitas veces sona ou parece que dunha maneira inquisitiva e queremos controlar, pero ao final son medidas de seguridade, e se me queixan do sentido de que do acceso tamén a asuntos sociais e tal, que querían tamén ter cámaras, porque así están máis seguras, se alguén entra, se desaparece algo, do hall, que como están en todos os sitios, pois que tamén, de feito, yo trasladaba ao responsable, decir, agradezco que mo fagades por escrito, para que quede tamén claro de que é unha petición vosa, o sea, que é unha cousa que en xeral o demanda a xente, como tamén hai cámaras do colexio en Vincios, todos os colexios escolares, eso. Pero bueno, eso mañán é unha xuntanza para todo eso, para mirar o que nos puxemos e para mirar o que estaba posto, para que reúna todos os requisitos legais e sempre baixe a supervisión, ademais do secretario, etcétera. Saben que informes desfavorables e negativos non hai, e se houbera, eu son o primeiro en correxilos, para que non se... Eu creo que estou sendo meticuloso con ese tema. Do que resulte mañán, eu achamo acceso a todo o expediente e a todo, e se hai algo que non este legalmente ben, vamos a ser o primeiro en correxilo xa, como se hai que sacala. Moi ben, pois si non hai máis preguntas, todas están contestadas, excepto as dúas preguntas do señor Guitián, que pedía por escrito, que ademais o merece, porque son con datos máis técnicos, ellos trasladaremos, incluso si pode ser antes do pleno, mellor, no momento que os teña. Vale, pois moitas grazas, levantamos a sesión, sendo as 22 ou 21:50. Eso. Moitas grazas.